Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda distas madrugadas correspóndelle a un magnífico poeta que tiven a honra de coñecer fai uns cuantos anos no Círculo Poético Ourensán. Segismundo Fernández Tizón foi nise templo da cultura un dos meus mestres. Deulle á miña obra pictórica un toque poético coa súa palabra. Foi un dos meus amigos de entón e a día de hoxe é un dos persoeiros máis admirado por mí, co que teño o privilexio de compartir espazo no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Esta fría madrugada porei voz ao poema que Segismundo regálanos no número 19 da nosa revista, que leva por título Castelos de Area. Castelos de Area. Dan as ondas un lapote de escuma aos teus castelos de area, e o sal do recordo fai tremer os cimentos do océano. Se curva sobre ti, móllache a alma e déixache exhausto nas súas beiras, como unha cunca baleira dalgún ser mitolóxico, devorado polo famento bocado da inercia. Pero o castelo en ruínas cae e rexenérase eternamente. Pídeche explicacións do ocaso e morre na humidade da conquista. Mírache cos seus ollos xa caídos e só queda un paxaro na area sobre o que eran pontes e murallas. Mortos os cabaleiros, perdida unha princesa entre as fauces da escuma e de cangrexos, xa nada queda en pé do imposible, xa só permanecen as ruínas de pé en cada beira. Dragóns e feiticeiros son agora avións e políticos, maxia negra, moderna e perigosa, que persegue a este neno que ocultamos en castelos de areas movedizas, na praia primixenia da memoria libre. E derrubaste ser de area e sal mariña. Castelo derrotado e aínda así excelso, sen dar un paso atrás na marea, desafiante e mordaz ata que todo volvese barro triste e bágoas de infante. Grazas, Segismundo.